Hai varios anos que o Concello de Boiro e o Comité de Empresa están a traballar no proceso de estabilización do emprego co obxectivo de acabar coa alta porcentaxe de temporalidade entre o persoal municipal que roldaba o 90%. Unha vez que entramos no goberno alá polo ano 2019, pois nos encontramos a temporalidade, non, que tiña o Concello de Boiro, moito traballo temporal. Estaba explicando aquí ahora a César que era dun 90%, e, bueno, tan pronto entramos, nos pusemos a traballar. Na actualidade, tras un arduo traballo e extensas negociacións, están en marcha 53 procesos selectivos que permitirán consolidar 111 postos de traballo. Dende o Comité de Empresa puxeron en marcha unha oficina de asistencia para a presentación de solicitudes, co fin de que ningún traballador quedase fora do procedimento. Tamén dicirvos que dentro do Comité montamos unha oficina de asistencia técnica para axudar aos compañeiros na presentación de solicitudes. Non queríamos nin podíamos permitir que ninguén quedase fora, e xente que leva moitísimos anos, incluso máis de 30 anos traballando, e os colle nunha brecha de idade que moitas veces lle resulta complicado. Concluído o prazo de presentación das solicitudes, comprobamos que ninguén se quedara fora do proceso. Eso para nós era importantísimo. E agora en estes momentos estamos á espera xa das listaxes provisionais de admitidos, que, bueno, seguindo a folla de ruta que temos acordada co goberno, non vai a ir máis alá da semana que ven, contamos, e non hai ningún convite, para xa de xeito inmediato nomear aos tribunais correspondentes e poder rematar o proceso. A piques de concluir este proceso, o Concello traballa de xeito paralelo na elaboración dunha relación de postos de traballo actualizada, posto que a anterior non se adaptaba á vixente situación do Concello. Decidimos paralelamente, pero máis lentamente, traballar sobre a RPT, como ben digo, cunhas necesidades vixentes e actuais sobre os traballos que hai agora desempeñándose no noso Concello.